queridos alumnos do Colegio San Miguel de Paradela, estimados xóvenes, profesores, sacerdotes, alcaldes de barrio, amigos, amigas de Paradela. Quixemos nos días de hoxe acudir a este centro escolar como a fonte da educación, da formación e da cultura, e sobre todo como un acto e de son, comenzando por doña Irene López Gómez, esposa do noso fillo predileto Manuel Rodríguez López. E aquí está a prova do hito popular: detrás dun gran home sempre existe unha extraordinaria muller. Don Xulio Xiz Ramil, xornalista, funcionario da Delegación de Cultura en Lugo, amigo personal de Manuel e de Manuel Blanco, e por suposto tamén amigo de Paradela. Logo temos ao seu lado a don Jaime Delgado, crego, investigador, un home que sabe máis da historia da... Podemos dicir que pode ser o número un da Galicia de historia románica. O home que, parte dos alumnos que estamos aquí, profesores, e alguns fomos seus alumnos cando éramos seminaristas. Recibímonos tamén para dela con agrado, e deseamos que siga tendo moitos éxitos tamén nas súas investigacións. Acompáñanos tamén outra persoa moi querida para Paradela, un fillo ilustre de Paradela tamén, don Ángel Fernández, de todos conocidos, sobre todo a comunidade educativa, ex-delegado de Educación, inspector, é un home que sempre estuvo presto ás axudas a Paradela, por tanto, non podía faltar, e aquí está, nun acto de reconocimento ao fillo ilustre de Paradela. Logo, temos a Xesús Mato, tampouco non podemos explicar moito porque é outro fillo de Paradela, musicólogo, crevo, de todos coñecido. Santiago Rodríguez López, licenciado en Bioloxía, traballa como investigador na Universidade de Santiago, no Departamento de Bioloxía Fundamental, é fillo do poeta de Paradela, Manuel Rodríguez. Por suposto, o director non vou a presentar, e don Manuel Blanco Castro, podeis ir para último, pois, porque indudablemente me teño que referir máis extensamente a ele, autor do libro. Escritor nacido en Lugo, no barrio de Recatelo, pero non so entender un paradense máis que acada tamén a categoría de Ilustrísimo Señor. Rematou o estudio de Filosofía e Teoloxía en Santiago e foi ordenado sacerdote en Lugo no ano 1955. En 1956 comeza a súa andaina polo mundo, emigrando a América, primeiramente en Barilán e Oigo, onde traballou carón de importantes historiadores, e despois a Venezuela, onde levou a cabo actividades parroquiales e educativas, onde foi fundador dun periódico chamado Unidad. De ali regresa a España, residindo en diversas cidades, e secularizándose no ano 63, e emigra a Holanda, onde contrae matrimonio. Estivo tamén en Suiza e exerceu de mestre durante uns meses en Salamanca. No ano 68, afincouse en Barcelona, traballou en diversas actividades. En canto a súa obra literaria, dicir que tivo unha extensa trayectoria, colaboracións en distintos xornais e publicacións como El Eco Franciscano, La Noche, El Correo Gallego de Santiago, El Progreso, La Moda Vilés, Revista para a Investigación de las Literaturas Españolas e Hispanoamericanas, y de Bolivianense, Venezuela, Estudios Midonenses, Gran Enciclopedia Galega, e un longo, etcétera, que non vou a nomear por extenderme demasiado. Por outro lado, están as brillantes obras das que é autor e que son, por exemplo, Una gran figura gallega, escritores do século XX de Lugo, Galicia, Pueblo Brigante, de que foi coautor, Manuel, el que aquilou a Dios, Vidas policolores, estas últimas inéditas, e outras. E, por suposto, destacando particularmente o que hoxe nos ocupa, Vida e obra de Manuel Rodríguez López. E agora, permitidme que brevemente faga unha reseña do noso mestre e fillo predilecto de Paradela, Manuel Rodríguez López. Pois de me estender moito estaríamos privando de escoitar a que é mellor camín pois poda chegar máis e mellor a figura que hoxe nos honramos con esta presentación. Decirvos que foi Manuel Rodríguez López un home sinxelo, traballador, infatigable, cun espírito forte e valente. Foi comprometido, o contrario do que sería ahora de pasota, comprometido coas súas raíces, coas súas xentes, coa súa patria galega e coas súas terras de Paradela. Se lle damos unha ollada á súa nenez, comprobaredes o que vos estou a dicir. Pensade nun neno con 7 anos traspasa a fronteira da súa aldea, do seu lar, para sentarse lonxe dos seus parentes, amigos, veciños, veciñas, aínda que se reencontra coa súa nai que un ano antes emigra a Cataluña. O máis normal sería que se esquecese das súas raíces, da súa orixe, pero non só non foi así, senón que foi todo ao contrario. Manolo desde a infancia agárrase como se fose unha hedra e ubícase no eido do amor á súa patria, ás súas xentes. Como vehículo dese amor, aséntase na comunicación escrita, poesía, narrativa, prensa, sin esquecer que tamén foi un gran conversador. A súa conversa era esclarecedora, ilustrativa, orientada e chea de profundidade. Como ben el decía, o intercambio de ideas non fai mal a ninguén, rexuvenece e afortala o espírito. Era unha delicia escoitar dos seus beizos
os nomes de Paradela, Millerados, Rosende, Loio, Sesmonte, etc. E, por suposto, Randulfi, tiñan un soído reverencial, confirmando así o seu amor a Paradela, como deixou escrito, Paradela, patria dos meus anternos. Eu teñamos que contar que Manolo me enseñou a coñecer Paradela e a querela. Fai uns meses fixemos un acto semellante ao que nos ocupa en Barcelona, presentando ali este libro, xa que por unha parte creemos que él lle gustaría que continuara o nexo Cataluña, Galicia, Paradela. E por outra parte, porque foi ali onde alumou parte da súa obra, exercendo de fedentario de todo o que ocurría no eido da galeguidade, e converténdose en avivador da vida galega, como moi ben escribiu con motivo do seu pasamento don Olegario Sotelo Blanco. Quero lembrar o que ali dixen, que Manolo é presente e antigo é futuro. É presente xa que a súa obra segue a espallarse día a día polo universo da galeguidade, sendo actual e válida no momento, superando a ola de mercantilismo, de solidaridade e de perda de referente que estamos a sufrir. É antigo da galeguidade, os homens de ben e bo xeneroso, segue a ser o momento obreiro da nosa cultura, vivo e laborioso. E é futuro, por un lado, a través do seu premio literario, co que convida a reflexión alentando co seu exemplo os espíritus a domicilio, e dando oportunidades a aqueles que con él síntense comprometidos que as súas raíces e que a súa terra nai. E por outro lado, formando parte xa da Santa Compaña de Galegos Inmortais, santos guerreiros, homens das ciencias e das letras, como ben dixo Alfonso Rodríguez Castelao. Por tanto, Manuel Rodríguez está a pautarnos o tempo na súa obra. Non deixa lugar ao esquecemento. Mas non conformes con toda esta obra de Manuel, faltaba-lle subir un manzo máis na pirámide da eternidade, que está a realizar, perpetuando a obra do poeta de Paradela. Entendemos que a comunicación escrita é a base da relación entre os homens e as culturas, xurdiu a idea de editar un libro, biografía, que actúase como cúmeo da testemunha precisa para trasladar a futuras generacións. Tivo que animar esta idea ofrecéndolle como promotor outro boa xeneroso, Manuel Blanco Castro. Eu diría alma xemerga do noso poeta, un home de profundas raíces galegas, cunha formación humanista sobresaínte e que, como Manolo, está comprometido en prol da súa terra e das súas xentes, o que lle mostramos a nosa gratitud especial por dúas motivos. Un, que inmortalizara a figura dun escritor paradelense, amigo persoal seu, a través da biografía. E outro, que fose un importante escritor como él, o que fixera a realidade. Gracias, Manolo, pola tua obra que nos enche de orgullo.